E o último punto, rogos e preguntas. Lectura das preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Resposta ás preguntas do BNG sobre a colocación dos colectores de lixo. A colocación dos colectores realízase primando a seguridade viaria, tanto de peóns como de vehículos. Cando unha situación de risco é detectada, non se dubida en recolocar os puntos de recollida, tanto na zona urbana como na rural. O Consorcio actúa tendo en conta as suxestións realizadas dende o Concello. Respecto aos atrasos na construción do patio cuberto. A xestión do Concello no colexio, sobre da que din que hai queixas, foi a de construir un patio cuberto que non lle correspondía, posto que é unha competencia da Xunta de Galicia. Esta construción tivo atrasos non imputables ao Concello, que estivo en todo momento en contacto coa dirección do centro. Esta foi coñecedora en todo momento dos pasos levados a cabo, consultándolles incluso na toma de decisións. O Goberno non ten constancia por parte da dirección sobre a afirmación que fan respecto do comedor infantil. Sobre a marquesiña derribada na Avenida da Coruña. O Concello non ten stock de marquesiñas, polo que logo do accidente acaecido na Avenida da Coruña foi encargada a reposición da marquesiña e esta será instalada no momento en que estea construída. Respecto ao 8 de Sargadelos, o Concello non é responsable do uso que calquera entidade agasallada faga da dita figura. Sobre os orzamentos municipais. Os orzamentos estánse a elaborar e tal e como se lles informou fai unha semana, se lles entregarán en breve. Resposta ás preguntas do PP. Sobre a parcela da Escola Taller. O Concello tan só permitiu o acopio de materiais para o seu posterior traslado a un xector autorizado dos refugallos das obras das rúas Alcalde Becaría e Tomás da Pena. Respecto á ponte do río Mandeo, o Concello dirixiuse no seu momento a Augas de Galicia sen ter contestación ao respecto desde este organismo. Sobre as subvencións nominativas. As subvencións nominativas teñen que recollerse nas bases de execución dos orzamentos e será no momento da redacción e aprobación do documento cando se traten. Nada máis. Sí, leo. Antes unha cuestión de orden. As preguntas non é para que respondan a parte que lles interesa. Había máis cuestións sobre o colexio, máis cuestións sobre o custo e solicitud de documentación sobre os gastos protocolarios das figuritas famosas que vostedes pasan olímpicamente. É para respostar íntegramente o noso dereito, que nos den toda esa información. Se non, non se cumpre a exigencia de que isto sexa contra o goberno. E ven en todas as leis e no reglamento orgánico. Ben, logo da súa aclaración... Non é self-service. Se non, non podemos controlar o que vostedes fan. Logo da súa aclaración pode facer as preguntas que estime. Ben, sí, efectivamente. Primeira, temos unha emisora municipal pechada, supostamente era algo que debido á tecnoloxía obsoleta, o que impedía realizar as emisións, hai un ano que iban a mañar e dixeron como prazo que serían breves semanas. O certo é que desde que a actual titular é a alcaldesa, a radio está pechada. Aprobáronse neste tempo dúcias de mocións sobre a reapertura da emisora municipal, mais a pregunta é, para cando? Teñen pensado reabrila? Que teñen pensado facer de ser o caso contrario co persoal laboral adscrito á emisora e que tarefas está a desempeñar actualmente? En segundo lugar, localizamos na relación de decretos facilitada hai un mes a orde de pago dunha sanción imposta pola Xunta a consecuencia dun vertido ao río Callou, entendemos que desde a rede municipal, que tería entrado, segundo o decreto asinado pola alcaldía, en xullo. A que vertido se refire? Por que motivo o Concello verte a ría? É un vertido puntual ou é persistente? Cando teñen pensado solucionar os problemas no saneamento? Decátanse de que por non facer, por priorizar outros gastos, estamos agora pagando multas con fondos públicos? Terceira, hai unhas semanas produciuse o desprendemento do outro pedazo da coberta da Fábrica da Luz, protexida como monumento industrial até onde sabemos. Dos traballos realizados na finca, quedou o portalón aberto, de maneira que agora calquera persoa pode entrar con canto iso implica. Exactamente que medidas adoptaron para evitar a ruína definitiva do inmoble, para cando esa actuación que a señora alcaldesa anunciaba o abril pasado asegurando que non toleraría que continuara a súa degradación? Cuarta, temos recibido queixas porque nas dependencias de obras levan 15 días sin poder traballar debido a que se decidiu rebaixar a potencia contratada con gas natural e agora non chega para manter os cursos formativos en marcha máis os talleres. En consecuencia, os talleres non traballan. Quen dou esa orde? Consideran isto un exemplo de boa xestión? E quinta e última, recentemente a Deputación deu por rematadas as obras na estrada DP 0905, que vai de Betanzos até o límite da provincia
por Monfero e demais. O resultado das actuacións, a xulgar polas críticas que temos recibido, deixa moito que desexar, debido a que os cómaros quedaron de terra solta e agora ao chover estánse vindo abaixo, caendo sobre a estrada e anegando. Isto contribúe tamén á mala drenaxe na obra realizada. Teñen pensado trasladar todas estas deficiencias á Deputación para que as amañen, solicitamos que o fagan. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Antes de proceder a leer los ruegos y preguntas, quería hacer un inciso referente a la moción anterior, que nuestra posición en cuanto al segundo punto de la abstención era simplemente porque entendíamos que la mayoría de esas medidas se estaban llevando a cabo. Simplemente aclarar eso. Gracias. Me parece una buena rectificación la que hicieron y para mí, como alcaldesa, es un orgullo que en el Concello de Betanzos este tipo de cuestiones se aprueben por unanimidad, como siempre ha sido así hasta ahora. Y no me parece un motivo suficiente para que no lo sea. Dicho eso, tiene la palabra. Muchas gracias. Primera, tras las derradeiras noticias en prensa da pasada semana sobre a sanción imposta por Medio Ambiente ao Concello en relación ao vertido de augas residuais de procedencia da rede de saneamento e detectado a raíz dunha auditoría executada pola Xunta, rogamos ao Executivo Municipal que a maior brevidade convoque unha xunta de portavoces para dar as explicacións correspondentes en relación a dito vertido no cauce fluvial afectado que supostamente ven dende a rede de saneamento. Segunda, rogamos ao Goberno local a que de forma urxente leve a cabo os traballos necesarios de mantemento ao longo do paseo que transcurre a carón do río Pelamios, atravesando as diferentes carañas e cuya importancia non solamente se trata dun valor patrimonial, senón tamén ambiental. Cabe recordar que a adecuación e posta en valor deste paseo foi realizada fai 10 anos a través dun obradoiro de emprego no que a Xunta de Galicia invertiu 1,6 millóns de euros, dos cales 150.000 euros foran aportados polo Concello de Betanzos. Terceira, nas derradeiras semanas, usuarios e veciños do municipio veñen de trasladarnos unha vez máis as súas inquedanzas e malestar polo estado no que se atopa tanto a Fonte dos Ánxeles como tamén o seu acceso e inmediacións. Non cabe dúbida que nos últimos anos a degradación deste lugar e os seus elementos avanzou de maneira acelerada. Por elo, rogamos ao Executivo Municipal a que poña freno o antes posible a esta situación e actúe adecuando e condicionando este entorno. Cuarto, numerosos pais e nais trasladáronos de novo a súa preocupación por saber cando se ten pensado dende o Concello sacar a convocatoria de axudas escolares para o curso 2019-2020. Ten planificada xa esta convocatoria o Goberno Municipal? Cales son as datas que se barallan para facelas públicas? Que importe se ten previsto para dotar estas axudas? E quinta e última, veciños e usuarios das rúas Alcalde Tomás da Pena e Alcalde Becaría veñen de trasladarnos tamén recentemente a súa preocupación polo estado final no que vai quedar o firme da calzada de ambas as rúas e tras as informacións dadas polos propios operarios de obra, que parece que manifestan que non se ten previsto levar a cabo unha actuación de adecuación do firme destas devanditas calzadas. É por elo que realizamos as seguintes cuestións. Ten previsto o Concello levar a cabo a reposición e acondicionamento do estado do firme de ambas calzadas? Se non estaba previsto, como así se reflexa, a actuación de botado desfirme destas rúas, ten pensado o Concello obligar a empresa adxudicataria a levar a cabo a reposición do firme afectado? Nada máis e moitas gracias. Ben, pois, sin máis asuntos que tratar, levántase a sesión.